Podemos Pontevedra concorre en solitario ás eleccións municipais do 28 de maio. A formación presentou esta mañá a súa candidata, Luisa Lores, radióloga no Hospital Montecelo. Son máster en xestión, fun director asistencial de Complexo Hospitalario de Pontevedra, fun a que liderei as vías rápidas do cancro, e penso que podo xestionar o Concello igual ou incluso máis sinxelamente. Hai diñeiro para todo o que queremos facer, é cuestión de prioridades e de priorizar. A formación ten claro cales serían as súas prioridades. Apostan por recuperar servizos públicos privatizados como a recollida do lixo e por defender de xeito activo a sanidade pública. Opóñense a que o aparcadoiro do Gran Montecelo sexa de pago e queren manter o uso sanitario do Hospital Provincial. Tamén propoñen outro uso pro convento de Santa Clara. Non que estamos de acordo en facer outro museo, un sétimo museo, creo que Pontevedra é unha cidade pequena e ten museos pechados, eso non hai dereito. Queremos facer, ou todo o contrario, un centro de integración interxeracional e multicultural para exposición, concertos, encontros para as persoas. Implantar autobuses eléctricos a todas as parroquias, acabar coas touradas ou incrementar o gasto social son outras das súas propostas. En materia de vivenda, o seu programa recolle a creación dun parque de vivenda municipal para fomentar o aluguer social. Para iso queremos rehabilitación de vivendas. Temos 6.000 vivendas baleiras, máis incluso, e queremos a sección de urbanismo do Concello, coas constructoras, sobre todo daqui, locais, pequenas e medianas empresas. En canto ao escenario que se pode abrir despois das eleccións, Luisa Lores adiantou que están dispostos a apoiar un goberno de esquerdas, sempre levando adiante as súas propostas. Se non somos decisivos coa esquerda que haya, pois teremos que pactar para poder gobernar e ser decisivos a hora das políticas, como está facendo ahora Unidas Podemos a nivel estatal. Fomentar a participación directa e indirecta nos orzamentos do Concello, potenciar a economía circular, establecer protocolos contra as violencias machistas no lecer nocturno ou incrementar a axuda no fogar son outras das medidas que levan no seu programa.